Dentro das iniciativas parlamentarias previstas polo Grupo do BNG para este ano, esta mesma semana defenderán a sanidade pública, que atravesa unha situación complicada ca folga dos PAC e os problemas na atención primaria en moitos concellos da provincia. É fundamental que se entenda a saúde como un dereito fundamental das persoas e non como un negocio para as empresas, e iso require do fortalecemento e de máis medios para o que é a base e a porta de entrada no sistema público de saúde, que é a atención primaria, que foi desmantelada, foi deteriorada nos últimos anos porque se desviaron grandes cantidades de diñeiro para a atención hospitalaria, pero tamén, sobre todo, para as privatizacións. Pedirán a estabilidade na contratación do persoal sanitario para evitar a fuga masiva de profesionais a outros países. A segunda liña de actuación centrarase no saneamento da ría, moi deteriorada polos vertidos urbanos e industriais. O BNG levará ao Parlamento a oposición unánime da Corporación Municipal de Pontevedra en contra da construción dunha nova depuradora nos Praceres. É para buscar solucións mediante a construción de novas depuradoras na ría de Pontevedra. Non ten sentido que se concentren os vertidos e a depuración de 5 concellos, prácticamente, ou de 4, nesta depuradora. E tamén en contra do novo emisario, tal como xa manifestou neste sentido o Concello de Pontevedra, porque é unha solución pola porta de atrás para resolver os vertidos tanto de Ence como desa futura gran depuradora que se pretende construir por parte da Xunta. Se non o paramos, que eu creo que sí, o pararemos en Lourizán. Tamén reclamarán ao Goberno Central a revisión da prórroga concedida a Ence e exixirán a recuperación dos terreos que ocupaba el Nosa. Faremos fincapé, ou seguiremos facendo un fincapé, na batalla pola recuperación dos terreos ocupados pola empresa El Nosa, unha vez que está confirmada a caducidade da concesión e a saída da fábrica deses 12.000 metros cuadrados de terreos de dominio público marítimo terrestre. Pensamos que xa é tempo de que desde o Goberno Central e tamén da Xunta de Galiza se poñan mans á obra nos traballos de recuperación e tamén de descontaminación. Abordarán tamén a necesidade de acometer a dragase do río Lérez e o fondo da ría. En relación ca seguridade viaria, reclamarán actuacións nas vías da provincia máis saturadas e nos puntos negros, xa que o aumento de vítimas mortais nas estradas galegas durante o 2018 fai evidente a necesidade de intervir neste eido. Que é unha rede que está moi saturada, fundamentalmente as estradas que comunican co Grove, Sanxenxo Grove, a 308, tamén con Vilagarcía e con Marín e Bueu, e as demais tamén, pero principalmente estes, porque son as zonas máis habitadas. Tamén hai que resolver dunha vez todos os problemas que temos de puntos negros da rede viaria do Estado, fundamentalmente na Nacional 550, tanto de Pontevedra a Caldas como de Pontevedra a Vilaboa e Redondela, como tamén na 640 que comunica Vilagarcía con Caldas. Bará explicou que será necesario aumentar a seguridade nas vías cun incremento de circulación debido ao que consideran o atraco das peaxes da AP9, da que seguirán pedindo a transferencia. O parlamentario apuntou que todos estes temas, ademais de ser levados ao Parlamento, serán necesarios sacalos á rúa, para que mediante a presión cidadá o Goberno galego se vese apremado a buscar solucións.